Pois moitas grazas, Presidenta. Grazas, Elena, por convidarme a estar aquí hoxe neste acto. Aproveito para felicitar a Fierros, lóxicamente. Valle pasar como outro Paco, o Fernández del Riego, que lle dicían non vas ter peito para tanto premio, para tanta medalla. Pois neste caso tamén, indudablemente, pero todos son ben merecidas, así que alegrome moitísimo. Tócame a min facer a presentación, actuar de moderador desta primeira mesa redonda. Penso que entre os que estamos aquí non sería precisa moita presentación nin entrar en demasiado detalle, pero pensando nos que poidan acceder con posterioridade, é boa, aunque sexa por riba, dar unhas cuantas notas en relación aos aos tres importantes relatores que me acompañen nesta mesa redonda. Non sei cal vai ser a orde de intervención, pero empezo por calquera deles. Está fixado ou non está fixada? Tanto dá. Sí. Pois empezamos entón, tan como estamos sentados. Bueno, pois entón empezo por Ricardo Gurriarán Rodríguez, que é licenciado en Educación Física pola Universidade Politécnica de Madrid e foi profesor do Instituto Xelmírez I hasta a súa xubilación en 1977. En 2004 doutorouse en Historia, un chimpo importantísimo na súa carreira profesional, cunha tese de doutoramento que se titulaba A investigación científica en Galicia 1900-1940, institucións, redes formativas e carreiras académicas, a ruptura da Guerra Civil, que foi dirixida por Lourenço Fernández Prieto. As súas líneas de investigación foron a cultura deportiva e a Guerra Civil Española, sen esquecer algúns aspectos importantes do seu barco de Valdeorras natal. Resultado destas investigacións son numerosísimas publicacións de gran interese para coñecer a historia da ciencia en Galicia, o impacto da Guerra Civil e a biografía de importantes personalidades do país, empezando por Calvet, pero continuando tamén por Ramón Obella ou Álvaro Gil, que está a piques de sair, todas elas moi interrelacionadas entre sí. Colaborou na organización de exposicións como documentalistas, asesor e como comisario. Participou en diversos programas de I+D, financiados en convocatorias públicas e foi distinguidos con premios como Tertuliano Herbella, do Instituto de Estudios Valdeorreses, Premio da Crítica de Investigación 2007 pola obra Ciencia e Conciencia na Universidade de Santiago, 1900-1940, do institucionalismo a depuración do profesorado que tanto temos manexado todos, e do Premio Loís Peñanovo do ano 2015. No que se refire ao meu bello amigo, pero meu xove amigo pastorista, é doutor en Filosofía pola Universidade de Santiago de Compostela, coa tese titulada Galeguismo, Humanismo e Desenvolvemento, o pensamento militante de Xaime Isla Couto. É máster en Desenvolvemento Local pola USC e máster tamén en Organizacións Non Gubernamentais and Development pola London School of Economics and Political Science. Actualmente é profesor da Universidade de Santiago no Departamento de Filosofía e Antropoloxía, é membro do Grupo de Investigación Espona da USC, padroeiro da Fundación Isla Couto, membro da Cátedra de Memoria Histórica da da Universidade da Coruña e forma parte do Consello de Redacción de Grial. As súas áreas de investigación aprenden a filosofía galega, o nacionalismo galego e as súas redes durante a Segunda República e o franquismo. E nas súas publicacións ten contribuído a reconstrucción das iniciativas político-culturais do galeguismo e a biografías de importantes personalidades da nosa cultura, toda a tribu Isla Couto, os tres xermáns Isla Couto e Chita, a muller dun deles, Plácido Castro, Florencio Delgado Gurriarán, Ramón Piñeiro e Fernández del Riego. E agora, no terceiro, temos a Xoán Carmona Badía, catedrático emérito de Historia e Institucións Económicas da Universidade de Compostela,
En principio, a súa investigación estuvo centrada na historia industrial e marítima de Galicia, pero despois ampliouse a todo o abano da historia empresarial e patrimonio empresarial galego. Entre os seus libros pódese salientar El atraso industrial de Galicia, auge y liquidación de las manufacturas textiles 1750-1900 ou El empeño industrial de Galicia, 250 años de historia, en coautoría con Jordi Nadal. Coordinou tres volúmenes de historia empresarial, dous deles de grato recordo, porque colaborou neles tamén a Fundación Galicia Empresa cando eu era daquela presidente da institución. E o último deles é Las familias conserveras. E o seu último libro, esperemos que non sexa o derradeiro, é Grupo da Vila, 100 años de liderazgo en el sector marítimo. Entre as actividades de divulgación desenvolvidas, salientaremos as exposicións documentais Vivir no Atlántico Norte, 75 anos da revista Industrias Pesqueras, de novo volvemos ao círculo no que tanto nos movemos, e Galicia Industrial. E ten pertenecido aos consellos de redacción de revistas académicas como revistas de Historia Industrial ou a portuguesa Arqueoloxía Industrial e de divulgación como Cerna. He publicado numerosos artigos científicos e de divulgación. Penso xa que con estas presentacións que xa podemos pasar ás intervencións que ao final non deixan de ser o máis importante do relatorio de todas estas xuntanzas. Moitísimas grazas. Moitas gracias. Bueno, estou... teñolle que dar aquí, a pesar de aquí apago. Está. Perfecto, grazas. Vamos a ver, grazas pola presentación tan acaída túa. E tamén, pois, estar aquí nun foro para falar de Fernando Calvet, incluso con este cartel de alto, bueno, de alto standing, aquí con estos, e un presentador de categoría tamén, e ben coñecedores todos do ámbito no que se moveu Fernando Calvet. Bueno, aquí son 3 álbumes, isto que teño aquí diante, que son correspondientes a Fernando Calvet, que no seu momento a súa filla, eu para facerlle unha biografía a Fernando Calvet, pero hai 2 anos, pero entre Delgado Gurriarán e o Consello da Cultura e todo isto, pois foi imposible facelo. Esta muller faleceu o ano pasado, desgraciadamente, e eu creime orfo con estas 3 cousas na miña casa e non pensei cousa mellor que depositalas no Consello da Cultura polo que poda pasar. Neste sentido, agraciadamente, esta semana pasada apareceu unha neta de Calvet que lle transmitín que aquí estaban os álbumes e non sabían nada de que seu avó fora nomeado científico galego do ano, e entón, pois, bueno, se imos ir a Vilafranca ou se vai ir a Vilafranca o presidente da Academia, pois se lle fará extensivo para que a familia teña coñecemento de algún acto referido a Fernando Calvet Prats. Eu, no seu momento dese salto a facer a tese de doutoramento e a ciencia e tal, por riba de todo había o rescate de unha figura que era Fernando Calvet. Eu escribín páxinas na miña tese, con 100 entradas no seu momento cando se publicou pola Universidade de Santiago, e me pareceu unha figura de relevancia, pero en todos os sentidos, tanto como persoa, tanto como científico, e tal como unha visión de modernización de casi todo o que lle rodea. Neste sentido, no momento en que chega a Santiago, dáse a circunstancia de 3 elementos fundamentais. Un deles é o nacemento no ano 22 de decembro
cando sale en boletín da sección do nacemento da sección de Ciencias Químicas na Facultade de Química de Ciencias de Santiago. Un segundo punto é o nacemento do Seminario de Estudos Galegos e logo un terceiro elemento moi importante, tendo en conta as actitudes que naquel momento se manexaban nunha dictadura e que logo acabou como acabou e que logo rematou como rematou no ano 36, onde era moi difícil casi todo naquel momento, e emerxe unha figura que logo foi rector, chamada Rodríguez Cadarso, na que a visión era diferente. Que elementos de común acordo podía ter un Calvet con ao redor de 30 anos, aínda non cumpridos, cando gaña a súa cátedra de Química Orgánica? Daquela non había bioquímica, só se daba bioquímica nas facultades de farmacia, creo, farmacia, química biológica aplicada a la farmacia, creo que era así o título, e como químico orgánico este home tiña un percorrido o suficientemente recoñecido, porque pasou 3 anos, bueno, primeiro pasou polo Instituto de Fisioloxía Catalán, que era o único que había de fisioloxía en toda España, levada polo químico Pi Suñer, que, polo certo, seu fillo, Jaime Pi Suñer, foi catedrático en Santiago no ano 36 e non colleu a cátedra por estar na Universidade Autónoma de Barcelona. E alá quedou, e alá tivo que exiliarse, como lle pasou ao seu pai, Pi Suñer, e por allí foi a primeira fonte aproximada aos carbonos que teñen como elemento de diferenciación da química orgánica das outras químicas, pasou por este Instituto de Fisioloxía moi interesante e que lle deixou algún tipo de pegada para aproximarse tanto aos seres vivos en un sentido e noutro. Este Calvet, acto seguido, buscando os elementos de sintonía con que logo ia a ser reitor de Santiago, Rodríguez Cadarso, que tiña unha visión moi anglófila do que tiña que ser a educación e a apertura do sistema educativo á sociedade, como foi o caso, de ser un admirador do ensino británico. Este era o reitor Rodríguez Cadarso. E este home, Calvet, vai a Queen's, en Oxford, a pasar casi 3 anos de formación con un químico de relevancia chamado Shattaway. Este foi o primeiro desprazamento dos varios que tería e coas varias compañías que tería, todas de elevado rango no ámbito da química, estamos a falar da química orgánica neste caso, que formara parte co reitor anterior, Blanco Rivero, de un campus universitario e unha residencia. Ollo, non un colexio maior, sino unha residencia, como a residencia que había nos Altos de Hipódromo de Madrid, da órbita institucionista, como todo o mundo sabe. Neste sentido, había unha común referencia, que era o sistema anglófilo. E había uns aires de renovación grandísimo. Nun momento difícil da dictadura de Primo de Rivera, onde nace un instituto, o Seminario de Estudos Galegos, un instituto de referencia, e onde, en un primeiro lugar, nacido un mes prácticamente despois do golpe de Estado de setembro do 36, nace con un aire, sobre todo, de humanidades e de cultura propia e de lingua. Serán algúns profesores
da recente Facultade de Ciencias a que vai emerxer na modernidade. Para isto necesitáronse vías de modernidade, de visión europea, un pouco na base do que desde o ano finais do 29 tiñamos rector Cadarso, e no que esta xente europea que estaba na segunda andaina da formación mediante bolsas da JAE desde o ano 7 que naceu, e a que foron bastantes profesores galegos a recibir bolsas para ir a Europa e ver cousas diferentes do que aquí se facía, e tendo unha universidade con un sentido bastante de obsolescencia, diría eu, e basado no memorismo e, digamos, moi pegado aos apuntes, pouca práctica, as referencias das prácticas para que viran os alumnos o que se facía axudados polo Bedel, este tipo de cousas que vai coa chegada de Calvet, co rector de Cadarso e a chegada destes mozos, que eu reduciría en primeiro lugar, porque logo non podemos esquecer nin ao decano Zurimendi, nin podemos excluir a don Luis Iglesias, pero realmente había tres visionarios que nese momento chegaron á Facultade de Ciencias. Un deles era Calvet. E en plena sintonía con eles, o profesor Martín Sauras, de Química Inorgánica, máis un de Química Analítica que deu casi todas as asignaturas, que era o señor Parga Pondal, que acababa de vir de Madrid porque aquí non podía facer ciencias e fixo en Madrid. Dito isto, xurde unha innovación coa chegada e un soporte coa chegada da Segunda República, onde un Calvet que chega aquí e non atopa ningún laboratorio, prácticamente ningún laboratorio, e dice, pero que fago eu aquí? Entón, tiña unha bolsa da Fundación Rockefeller para irse a formar ou ampliar a formación de sínteses orgánicas con Weiland, Heinrich Weiland, en Múnich, e para lá foi coa bolsa esa e con unha que lle deu o padroado da universidade un ano máis. Entón, el gaña a oposición en xaneiro do 29, está en Alemania con Weiland, ven aquí, ve aquelo, toma posesión e marcha de novo para lá con unha bolsa do padroado da universidade. Polo tanto, dous paxaros dun tiro. A ampliación da bolsa máis a cátedra de Química Orgánica. Ben, dicía que había tres persoas que destacaron ou se singularizaron, tanto polo seu compromiso, porque, entre outras cousas, aparte de ser un bioquímico en marcha, Calvet era unha persoa moi humana, moi culta, dunha familia de músicos de clase media catalana e con unha ideoloxía nacionalista bastante pegada ao terreno. Nese momento, este home, Martín Sauras ven de Zaragoza da escola de Calamita e da escola de todos os que logo se pasaron ao CSIC, con armas e bagaxes en sustitución da Junta para Ampliación de Estudios. Era un militante socialista, de feito, no ano 31 presentouse por Teruel e aquí chegou a ser vicepresidente da Agrupación Socialista de Compostela. Era un home comprometido tamén. Entón, temos a este nacionalista, temos a Parga Pondal, que era un galeguista acérrimo, militante tal, e tamén unha das persoas con unha visión máis de horizontes amplos e que, bueno, si falamos deste home de Calvet, que foi a Coins primeiro, logo Weiland con e tal, incluso, cando estivo con Weiland, eu neste álbum que estudiei bastante cerca, coa letra deste home de Calvet, que tiña apuntada os nomes debaixo de tal. Hai unha foto arrancada que pon
unha foto con Willstatter, que era outro químico que bueno, foi xudeo e nos anos duros pois pasoulle o que lle pasou, pois como lle pasou ao que viñera aquí no ano 34 a Schrödinger, que era un físico da mecánica cuántica, e que veu falar a Santiago o ano seguinte de darlle o Premio Nobel no 33. No 34 departiu naquel congreso que tivo lugar en Santiago da Asociación para o Progreso das Ciencias, no que, independentemente de que o Seminario de Estudos Galegos formou parte da organización, e o Morrera foi no 34, Cadarso morreu en decembro do 33, e a principios do 34 Ricardo Montequi colleu a reitoría da tal, e don Luís Iglesias de vicerreitor naquel momento, que, por certo, digamos que e aquí a Willstatter, porque aparece Hathaway, donde vai o primeiro, despois aparece Bailan, en estes álbumes de fotos está o itinerario vital e de formación deste home, de Fernando Calvet. Curiosamente, decía que Willstatter falou no Paraninfo da facultade, unha charla sobre a mecánica cuántica, que además anotei o nome, que é curioso, falou en francés. Quelques remarques sur l'interprétation de la mécanique quantique. Recén quente e recén levado o Premio Nobel, marchou da Alemania, estivo casi todo o tempo en Gran Bretaña, en varios sitios, e foi un tipo que escapou, pero como escapou tal. Pero, curiosamente, non queda aí a cousa, porque entre xudíos andaba o xogo en Alemania e casi todo o mundo tivo que largar cando non o pasaron ao paredón ou cando non. Hai unha foto moi curiosa que todo o mundo coñece se viu o libro, que é esta foto, que isto é a primeira Universidade de Verán de Santander do ano 33, na que Fernando Calvet, tamén con 31 anos, organiza a especialización da química naquel momento na Universidade de Verán, e leva a dúas alumnas, Natividad Mejuto Larrauri e Encarnación Carnero Valenzuela, que foron dous axudantes de clases prácticas, e logo falaremos da presencia nesta facultade das mulleres, porque é sumamente interesante, independentemente que a primeira profesora que impartiu docencia na universidade sea Luisa Cuesta, a famosa Luisa Cuesta, no ano 24-25. Pero pouco máis adiante, desde unha alumna coñecidísima e unha das primeiras socias asociadas do Seminario de Estudos Galegos, Dolores Lorenzo Salgado, foi a primeira profesora auxiliar que impartiu docencia en Santiago, unha alumna deste lloc. Bueno, pois aquí, nesta foto vemos a un Calvet noviño e vemos a presencia de 3 premios Nobel que ían formar parte do 9º Congreso Internacional de Química Pura e Aplicada que se iba a celebrar en Madrid no ano 34, onde Calvet tamén formou parte de unha mesa en química orgánica e onde levou tamén alumnas e alumnos aquel caso. Pois aquí, estes 3, o terceiro que hai é un tipo moi interesante que se chama Haber, Fritz Haber, que foi o que inventou prácticamente a guerra química na Primeira Guerra Mundial. Por esta razón, a súa muller suicidouse xustamente cando un conflito bélico directo entre os alemanes e os belgas fixo as primeiras probas, e a súa muller suicidouse por levar a guerra química a unha confrontación bélica. E un fillo del que fixo logo, marchou a Estados Unidos, o fillo de Haber, que fixo unha biografía do seu pai, tamén se suicidou, os dous.
Hai outra persona aquí que se chama, a parte de Willstatter, xa citado, e a parte de Haber, von Euler, que foi o terceiro premio Nobel que coñeceu Calvet xa durante a Guerra Civil e xa o coñecera neste congreso que asistiran os outros dous premios Nobel con von Euler. Von Euler estaba en Estocolmo, este sí era un nazi irreversible, e estivo traballando con el cunha bolsa da Rockefeller que foi a que lle salvou de que non lle ocurrira nada despois do golpe de Estado de 1936. O estado da muller na matriculación da Facultade de Ciencias foi, con diferencia, a sección de Ciencias da Facultade de Ciencias de Santiago, con diferencia a de maior matriculación de mulleres. No curso 30-31 había 45% de mulleres matriculadas e entre os cadros do profesorado había ata 9 mulleres entre o 30 e o 36 impartindo docencia. É dicir, Santiago, con estas tres personas, non só anotáronse a partir do 26 e, digamos, da sección de ciencias do Seminario Galego de moitísimos alumnos e alumnas a alistarse no Seminario de Estudos Galegos, senón que viaxaban, senón que se asociaban a outras asociacións do ámbito da química, como pode ser a Sociedade Española de tal, e de escribir cos seus titores moitos artigos de investigación dos grupos de traballo que había naquel momento, e que, claro, por poñer un exemplo de visión do Chemical Abstract, o que podía haber naquel momento, prácticamente ao redor de 20 artigos no Chemical Abstract de Parga Pondal e outros 20 de Fernando Calvet, que, se corremos do 30 para atrás, hai unos 12 ou 14 artigos nesta publicación que nace no ano 8 aproximadamente, e eles están máis que doblando a cantidade de todo o profesorado que había neste vademecum que é o Chemical Abstract. Nese sentido, que novedades temos? Crear grupos de investigación con presencia moi pronunciada da muller, por un lado, crear incluso microanálisis para difundir estas analíticas a outras universidades e a moitas empresas que lle servía de reforzo para crear unha novedade que tamén é de Calvet, entre outros, que é os bolseiros profesionais pagados para seguir o itinerario da formación científica. E logo, en terceiro lugar, Calvet participa de forma directa, dado que o rector Cadarso era diputado naquel momento, que moitas veces tiña discutido con Negrín, precisamente nos orzamentos universitarios, e tivo un papel moi importante, pero moi importante, na democratización das universidades. Na democratización das universidades pasa porque os alumnos teñan representatividade nos claustros, que os claustros señan electivos. 2 veces tivo que deixar Cadarso a súa reitoría. Unha, porque o rector, que o decano e alcalde de Santiago, Felipe Gil Casares, metera a policía na universidade nun conflito no ano 31, antes da Segunda República. E entón, iso costoulle el presentar a dimisión, que non foi aceptada. Pero, bueno, cando ondeou a bandeira da Segunda República, foron a facultade
aclamar a viva Cadarso, os alumnos ao completo da Universidade de Santiago, que naquel momento había casi 3.000 alumnos. E logo, outra das cousas importantísimas que promoveu Calvet foi a galeguización da universidade. Esta galeguización da universidade, todo o mundo é coñecedor neste momento do conflito que tivo don Paco Fernández del Riego con Moralejo, que, entre outras cousas, lle fixeron escribir o seu discurso representando ao estudantado, que escribía en galego, decilo en castelán. E aí, pois, Moralejo púxose violento, incluso, acubillado por Viñas Mei e, digamos, todo o sector máis conservador da Universidade de Santiago, e, bueno, Ciriaco Pérez de Bustamante, por suposto, e algúns máis da Facultade de Dereito. Pero, bueno, tivo que Cadarso coller o discurso e lelo el, porque este home Moralejo se puxérase nervioso e tuvo que sentarse e deulle o papel a Cadarso para que o leera. Pois isto da galeguización ten moitísima importancia, pero para Calvet tiña moita importancia a galeguización, tiña moita importancia a Universidade Autónoma de Barcelona, como debía ser esta, tiña moita importancia para Calvet soltar determinadas cargas de que podía ter o profesorado, porque era unha persoa que tiña un sentido moi amplio, explicaba moi ben a química, entendíase moi ben, e, sobre todo, era un... Tes que ir rematando, remato xa. Con isto, en todo caso, deixo os 3 minutos de acabar e remato dando un salto, unha chimpa perneira, sí. Bueno, que pasou aquí no 36? Porque unha escola que prácticamente estaba confeccionada e diseñada, unha escola científica pegada ao laboratorio, con presencia da muller na universidade, que empezou a entrar no ano 10 do século XX. E, pois aquí houbo, non houbo como outras universidades, que algúns profesores que estuveran aquí como profesores, e estou falando de dous profesores que, bueno, García Lavella, por exemplo, en Granada tocoulle, como lle pasou a García Lorca, que o pasearon, e bueno, e algún máis que tamén tiveron problemas, e tamén un catedrático de xinecoloxía, que hasta o ano 21 non entrara ningún aquí, que tamén foi vítima do paredón. Aquí non houbo mortos, que foi a represión máis duradeira foi a un profesor que era de esquerda republicana e que tiña algún cargo aquí, que estivo, caeranlle 12 anos de prisión, e non volveu, non retornou, era de Dereito Internacional, e hasta os anos 50 non pudo volver a dar clase, e Calvet, pois, salvou por unha bolsa que tiña da Rockefeller, e largouse para o estranxeiro, volveu, e logo xa Celtia é outro lugar que a mí non me corresponde, pero sí que quero acabar, con motivo do centenario da Facultade de Ciencias, escribí un artigo histórico, e acabei así, dicindo: permítame unha incursión atemporal entre realismo e ficción. Hoxe Parga saúda os estudantes, profesores e visitantes desde o seu busto vixiante a porta da Facultade de Ciencias, logo de transitar desde Laxa ao Porriño, pasando por Oural. Calvet pasea polas praias, as praias da liberdade, como pon ali enfrente, e que é o título da intervención do meu amigo. Calvet pasea polas praias da ría de Vigo antes de marchar coa valixa e a familia a Barcelona, pasando por Salamanca, Oviedo e os Estados Unidos. E Sauras, co seu antifranquismo sempre, chamando a familia dun discípulo avantaxado de Compostela para que leve flores á tumba da súa filla enterrada en Boixaca. Non hai que esquecer a penitencia de don Luís, quen por ter sanción
por non ter sanción nin estigmatización en 1936, tivo que investir a Franco doutor honoris causa na Facultade de Ciencias en 1965, cando estaba ás portas da xubilación. Por todo aquilo que pasou Parga, foi rehabilitado e nomeado doutor honoris causa pola Universidade de Santiago en 1983. En 2007, un acto académico honrou o profesorado e o personal da Universidade de Santiago represaliado entre 1936 e 40. Nel, o reitor Senén Barro pediu perdón á institución polo acontecido. Un ano máis tarde, fíxoselle unha homenaxe ao reitor Cadarso, pendurando un retrato seu na Galería de Reitores no Pazo de San Xerome por ausencia de presenza. Tamén se fixo unha exposición conmemorativa no seu 75 cabo dano. Ambas accións leváronse a cabo sendo reitor o profesor Senén Barro e os vicerreitores Elías Torres no acto no centenario de Cadarso e de Lourenço Fernández Prieto neste Vae Victis. Moitas grazas.